Dous estudantes de Belas Artes, Lara Cores e Luís Vilanova, poñen en marcha en Cambados unha iniciativa novidosa, o Rueiro de Artistas, unha exposición con obras de diferentes artistas galegos que estarán dispoñibles en comercios da vila. O obxectivo é que os creadores poidan mostrar as súas obras a vez que axudan a incentivar as compras nos establecementos locais. Cada tenda ou cada comercio traémoslle un artista e ese artista expón en ese comercio. O que fixemos foi sacarlle fotos na zona que os comercios nos deixaban utilizar, por exemplo, algúns deixaban os escaparates, outros no interior da tenda, así variado, cada un según as súas necesidades que tiñan agora para a campaña de Navidad, todo isto un pouco adaptándonos a eles tamén, eso sobre todo, porque non queríamos quitarlle protagonismo ao que ven sendo a súa tenda nin ao seu produto, claramente. No Rueiro de Artistas participan 22 establecementos e 16 creadores. Os mozos e mozas son alumnos do último curso de Belas Artes que con estas mostras dan a coñecer as súas creacións. É unha aposta por levar a arte á rúa e porque os comercios que a xente pois que fora a visitar os comercios non só para mercar, sino tamén para disfrutar destas obras de arte e tamén para dar a coñecer pois estes novos artistas que están saindo da Facultade de Belas Artes. Os estudantes quixeron compartir esta iniciativa co comercio local conscientes do difícil momento que atravesa o sector. Para os comerciantes de Cambados, esta iniciativa é un aliciente máis para que a xente acuda aos seus negocios. Estamos pasando moi mal, o comercio está pasando moi mal, creo que é un valor añadido, é un polo máis de atracción ao cliente, xa non me digo salir fora do perímetro, pero é unha forma máis de dar a conocer o comercio, xunto en este momento cos artistas. É unha forma, outro polo de atracción. Todos os comercios participantes poden visitarse a pé, coincidindo coa ruta do Camiño de Santiago. As persoas que visiten todas as obras entrarán no sorteo dun vale de compra de 150 €.